11 detidos e 18 rexistros nas provincias da Coruña e Pontevedra en relación coa lixo de cocaína atopado hai 12 días na Pobra do Caramiñal. O operativo foi bautizado como Operación Saona e está baixo secreto de sumario. Que tal? Moi boa noite. Entre as propiedades rexistradas figura a nave dunha empresa náutica en Tragobe, no concello de Cambados. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. Localizada en bo estado a veciña de Rianxo que desaparecera durante a tarde do martes. Foi localizada ao redor das 5 da madrugada por voluntarios que colaboraban na busca. Comezan as obras de humanización da rúa Herminia Fariña en Meaño. A intervención mellorará a accesibilidade da zona na que se atopan o centro de saúde, o colexio e o pabillón de deportes. Ribeira investiu máis de 400.000 euros na dotación de paneis solares en edificios públicos. Ademais da Oficina de Turismo e a Policía Local, actuouse no Conservatorio e no Centro de Raqueta. Hoxe celebrase o Día Mundial da Investigación en Cancro. Para conmemoralo, a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra celebrou un encontro entre un investigador e 2 pacientes. Ribadumia acollerá esta fin de semana o seu segundo encontro literario. Este ano a cita leva por lema Literatura e Mar. Estamos nas novas do día, comezamos. Once persoas detidas e numerosos rexistros nas provincias da Coruña e Pontevedra no marco da Operación Saona, un operativo que se desenvolveu dende primeira hora desta mañá. Estaría relacionado coa lixo de case 4.000 kilos de cocaína localizado hai 12 días na Pobra do Caramiñal. Recordemos que unha parte foi localizada nunha estrada despois de que fuxira o vehículo que debía recollela e a outra nunha nave do polígono industrial da Tomada. Hoxe os axentes da Unidade de Delincuencia e Crime Organizado da Policía Nacional realizaron 18 rexistros, a maioría na provincia coruñesa. En Pontevedra centráronse en Cambados. Unha destas propiedades é unha empresa do sector náutico, un taller situado en Tragobe. As actuacións que está a coordinar o xulgado de Muros xa incluíron o ingreso en prisión de 2 cidadáns ecuatorianos e un colombiano, encargados presuntamente de pilotar o narco submarino dende Sudamérica ata a Galicia. A operación está baixo segredo de sumario. La Policía Nacional ha culminado una operación en la que ha realizado 18 registros, la mayor parte en la provincia de La Coruña. En nuestra provincia se han producido registros en Cambados. Ha sido la unidad de delincuencia y crimen organizado de la policía la que ha dirigido estas actuaciones, con un balance hasta el momento de 11 detenidos. Esta operación, llamada Operación Saona, se encuentra sometida por decisión judicial al secreto de sumario. Localizada en bo estado a veciña de Rianxo desaparecida dende a tarde do martes. Foron os familiares os que deron a voz de alarma ao decatarse de que Josefina García, de 81 anos, non volvera ao seu domicilio situado na Rúa Gudiños. Activouse entón un dispositivo de busca coordinado pola Policía Local coa colaboración da Garda Civil, Protección Civil e numerosos voluntarios. Tras unha noite frenética, finalmente Josefina foi localizada sobre as 5 da madrugada. Atopaba algo desorientada, pero en bo estado de saúde. Aínda así, foi trasladada a un centro sanitario para someterse a un recoñecemento médico. O Pazo de Montesacro en Cambados converterase nun hotel. Esa é a intención que os compradores do inmoble trasladaron hoxe ao Concello de Cambados. A promotora aposta por facer do antigo asilo un establecemento hoteleiro que, ademais de ofrecer aloxamento, conte con espazos para acoller eventos ou congresos. Dende o goberno local apuntan que para que se poida seguir adiante con este proxecto é preciso mudar os usos do terreo no planeamento urbanístico. Actualmente figura como unha parcela de uso asistencial
asistencial, que tería que modificarse a residencial ou terciario. Para facelo, segundo explicou o alcalde Samuel Lago, sería preciso elaborar un estudo de detalle da zona, cuxos custes tería que asumir a empresa. Ademais, o Concello negociará un convenio urbanístico coa promotora que contemple unha compensación ao municipio pola perda desta parcela de uso asistencial. Así, a intención é que os compradores do Pazo de Montesacro acheguen ao Concello uns terreos que poidan ter ese uso, de xeito que o Goberno local poida poñelos a disposición da Xunta de Galicia para construir a anhelada residencia de maiores. No encontro mantido hoxe a empresa tamén trasladou ao rexedor o seu compromiso coa preservación do patrimonio e con manter o uso da capela da Valvanera, que se cederá de xeito gratuito a través dun acordo coa Igrexa. Tras a reunión, Samuel Lago manifestou a súa satisfacción porque se trate dun proxecto que vai xerar emprego e riqueza en Cambados. Xa está en marcha en Meaño a obra de humanización da rúa Herminia Fariña, unha actuación que transformará un dos principais puntos do centro da vila na contorna de equipamentos como o Centro de Saúde, o Colexio As Covas Meaño ou o Pabillón Municipal de Deportes. Os traballos diríxense á renovación dos servizos e a humanización do espazo, apostando pola plataforma única. O proxecto ten un orzamento de 522.000 euros e calcúlase que estará rematado a finais de novembro. Meaño comeza a transformación da contorna do Centro de Saúde, o Colexio As Covas Meaño, o Centro de Maiores e o Pabillón Municipal de Deportes. Hoxe arrancaron os traballos de humanización da rúa Herminia Fariña, en pleno centro da vila. É unha calle que dá acceso ao Colexio, ao Pabillón Municipal, ao Centro de Saúde e ao Centro de Maiores. Entón ten moita densidade de tráfico. É unha obra moi importante, moi necesaria, moi demandada por os veciños. Fundamentalmente consiste as obras en tres aspectos. Unha, ampliar o vial, así poden circular os vehículos en ambos sentidos, cambiar, dotar de novos servicios municipais, saneamento, aguas pluviales e, finalmente, humanizar todo o vial e tamén dotalo de espacios verdes. Así, o vial ampliarase ata os 12 metros de ancho e optarase pola plataforma única para garantir o acceso seguro ao colexio e ao pabillón. Debido as zonas que accede, intentamos darlle prioridade peonía sobre os vehículos. Entonces, esa é a intención de dar plataforma única para dar sensación de peonía máis que para vehículos. O proxecto ten un orzamento de 522.000 euros que serán financiados o 50% entre o Concello e a Xunta de Galicia. Está previsto que as obras se rematen a finais do mes de novembro. Non é a única actuación que se está a executar nesta zona. De xeito paralelo, o Concello habilitará unha parcela recentemente adquirida para dotar o centro de Meaño dunha bolsa de aparcadoiro. Neste mesmo lugar había uns viñedos, fixemos con a parcela de 1.700 metros e o obxectivo é dotar esta parcela para aparcamento. Facer unha bolsa de aparcamento moi necesaria nun punto estratégico, neste caso no centro de Meaño. A parcela contigua habíamoslo comprado, que son preto de 8.000 metros cuadrados, que é para futuro multiusos, que estamos redactando o anteproxecto, e sumamos as dúas parcelas, 1.700 máis 8.000, estamos casi preto dunha hectárea no centro do pueblo, que é unha moi boa compra. As dúas parcelas foron mercadas con fondos propios do Concello, que destinou algo máis de 60.000 euros á compra do terreo que acollerá o futuro multiusos e 40.000 o que se empregará como bolsa de aparcadoiro. Neste último xa se traballa pro seu acondicionamento. Está previsto que entre en funcionamento no prazo dun mes. O Concello de Ribeira inviste preto de 400.000 euros na instalación de paneis solares en varios edificios públicos. As obras acometéronse na Oficina de Turismo do Malecón, a sede da Policía Local, o Centro de Raqueta de Coroso e o Conservatorio Municipal. Ribeira segue a apostar pola sustentabilidade das instalacións públicas, ás que está a dotar de sistemas enerxéticos máis eficientes para favorecer o aforro e reducir a pegada ambiental. Nos últimos meses, o Concello destinou 375.000 euros á instalación de paneis solares en 4 edificios municipais. Que se están facendo os traballos de instalación de diversos paneis solares en instalacións públicas do noso municipio, co que estamos facendo un investimento de máis de 357.000 euros en só 2 anos e pico que levamos no goberno municipal. Agora mesmo estánse instalando paneis solares na comisaría da Policía Local, no centro de Raqueta en Coroso e tamén nesta oficina de información e turismo
co que pretendemos reducir a pegada ambiental de emisións de gases de efecto contaminante no Concello de Ribeira, pero tamén axudar a minimizar o recibo eléctrico do noso Concello. Estas intervencións súmanse ás acometidas o pasado ano coa instalación de placas fotovoltaicas no auditorio, o Complexo Deportivo da Fieiteira e a unidade de condutas aditivas de Coroso, cun investimento de 260.000 euros. Tamén se está a actuar noutros campos de fútbol coa renovación do alumeado que permite aforrar fondos públicos destinados a atender outras necesidades dos veciños. Con eses aforros o que estamos facendo é investir máis nos servizos que demanda a poboación e, sobre todo, en tarefas de mantemento ou de investimentos nas parroquias para que os veciños e veciñas de Ribeira pois teñan as súas prioridades atendidas. Estamos falando de que son máis de 357.000 euros investidos en 2 anos e medio de goberno e onde, ademais, pois, estamos contribuindo a mellorar a eficiencia enerxética de instalacións públicas do noso Concello e, sobre todo, tamén naquelas que teñen que ver co uso e desfrute da poboación. Estamos falando de que nos últimos anos tamén se investiron 70.000 euros en diversos campos de fútbol, como son o campo da Tasca de Aguiño, o campo da Guía de Carreira, o campo da Trinidade de Oleiros e tamén na propia Fieiteira. Baixar o IBI, axilizar licencias e modernizar Peixome Peprica son as propostas que pon o Partido Popular sobre a mesa para frear a crise da vivenda en Pontevedra. Esta mañá, Rafa Domínguez criticou a inacción do goberno local nesta materia que, asegurou, afecta cada vez a máis familias e xente nova. Sobre o IBI, a proposta dos populares pasa por reducir o imposto en torno a un 10%. Para axilizar as xestións das licencias municipais, Domínguez referiuse ás entidades de certificación de conformidade municipal que dixo permitirían realizar os trámites en menos tempo. En canto ao Peixom, o voceiro do PP Pontevedrés destacou que se trata dun documento do 1989 e insistiu en que sería necesaria a súa modernización para deseñar a Pontevedra do futuro e permitir o seu crecemento tanto no centro urbano como nas parroquias. Tamén cree Rafa Domínguez que hai que modificar o Peprica, o Plan Especial de Protección do Casco Histórico Pontevedrés. Aprobado no 2003, Domínguez considera que debe facilitar a rehabilitación de vivendas sen descoidar a protección do patrimonio. O voceiro popular acusou o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores de deixamento de funcións. Debemos seguir trabajando en todas estas medidas que les he dicho para que el problema de la vivienda, que es uno de los principales problemas que preocupan a los pontevedreses, pueda ser algo más accesible. No puede ser que un alcalde, toda su actividad sobre la vivienda, se limite a ceder suelo a la Xunta de Galicia. Desde el Partido Popular tenemos claro que hay que acelerar las licencias municipales, reducir el IBI, mejorar y actualizar, hacer un nuevo plan general de ordenación municipal y mejorar el Peprica, así como el transporte público. Solo así conseguiremos una Pontevedra con una vivienda accesible a los que más lo necesitan, que en este momento son los más jóvenes. Facemos unha pausa para publicidade, voltamos de contado. Hoxe celébrase o Día Mundial da Investigación en Cancro e para conmemorar esta efeméride a Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra organizou o encontro Diálogos sobre Ciencia e Investigación. A cita sentou un investigador con 2 pacientes que conversaron sobre o escenario actual dando os seus puntos de vista. Un xeito de poñer en valor a investigación en cancro e a importancia de incluir a perspectiva dos doentes oncolóxicos. Poñer en valor a investigación en cancro e a importancia de incluir nela a perspectiva dos doentes oncolóxicos e o dobre obxectivo que centrou hoxe a conmemoración do Día Mundial da Investigación en Cancro en Pontevedra. Para mí la investigación es todo. Yo creo que estoy viva porque hay investigación. Tengo metástasis ósea y tengo unos tratamientos que me están poniendo que no estaban hace unos años, son nuevos. Yo sigo trabajando, sigo saliendo, sigo divirtiéndome, o sea, quiero decir, tienes tus efectos secundarios, tienes a veces tus efectos mentales de que las cosas vienen a la cabeza, pero yo sigo haciendo una vida normal. Entonces, eso es porque hay investigación. Si no hubiese investigación, yo
no creo que estuviese aquí. Marita Valdés é paciente oncolóxica e hoxe participou no encontro Diálogos sobre Ciencia e Investigación organizado pola Asociación Española contra o Cancro. Xunto a ela sentou David Posada, investigador que no 2021 recibiu unha axuda da entidade para a súa investigación. España es un país totalmente infrafinanciado en toda la investigación y el cáncer no es una excepción. Menos mal que existe la ECC, porque sin la ECC realmente se investigaría muchísimo menos en cáncer, ¿no? Posada destacou a complexidade desta enfermidade, pero tamén os avances realizados nos últimos anos, camiñando cara a unha medicina personalizada que permita chegarse de diferentes maneiras a cada cancro. De aí a importancia de escoitar os doentes. Intuyo que realmente el paciente a día de hoy poco está influyendo en la investigación, esa es mi intuición, ¿no? Y creo que eso pues probablemente sea algo que no sea lo mejor que podemos hacer, ¿no? Debemos de hablar con los pacientes, entender sus necesidades, sus problemas, ¿no? Sus preocupaciones. Na conversa participou tamén Jaime Otero. Como Marita, ele é paciente oncolóxico. Tras recoñecer o choque inicial que supuxo o diagnóstico, agora reclama que o cancro non se vexa como unha enfermidade extraña. Yo a lo mejor pienso que más que supervivencia quiero calidad de vida. Quiero tener tiempo para estar con mi familia, quiero tener menos secuelas, quiero tener menos dolor. En fin, cosas que a lo mejor son más intangibles, pero que hacen nuestra vida un poquito más, digamos, normal. Na provincia de Pontevedra, en 2024, houbo máis de 6.300 diagnósticos novos de cancro, segundo estimacións do Observatorio contra o Cancro. Actualmente, a asociación destina máis de 500.000 euros a 4 proxectos de investigación que se desenvolven en territorio pontevedrés. Forman parte da rede que traballa cun obxectivo que no 2030 a supervivencia supere o 70%. Para mí, la investigación es como abrir una ventana. La investigación es fundamental. Sin investigación no hay cura. Chega a súa fin o Programa Integrado de Emprego do curso 24-25 promovido conxuntamente polos concellos de Boiro, Rianxo e A Pobra no Centro de Formación de Espiñeira. Os alumnos, un cento de persoas desempregadas de toda a comarca, remataron a súa formación tras preto de 600 horas lectivas, divididas en sesións teóricas e prácticas. Nesta edición centráronse nos sectores da industria e distribución alimentaria, almacéns, hostalería, administración e idiomas. Realizáronse ademais talleres de mellora das habilidades para afrontar a busca de traballo, entrevistas de selección, dinámicas de grupo, deseño de currículos ou autoemprego, entre outros. O programa está financiado pola Consellería de Emprego e o Ministerio de Traballo e Economía Social. A vendima dá as súas últimas boqueadas na denominación de orixe Rías Baixas. A día de hoxe, os seus viticultores recolleron máis de 47.100.000 kilos de uva, unha cifra que aglutina todas as subzonas e variedades que forman parte da ADO. Segundo informan dende o Consello Regulador, prácticamente está toda a uva recollida e a intención é que os traballos de vendima se dean por rematados a comezos da vindeira semana. Recordemos que no seu informe de estimación de colleita no mes de xullo, o Departamento Técnico do Consello Regulador calculaba que a vendima deste 2025 roldaría os 50 millóns de kilos de uva recollida. O ano pasado, a ADO Rías Baixas pechou a vendima con algo máis de 42 millóns de kilos de uva. Ribeira será sede este ano do Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia. 5 funcións que se representarán ata o 16 de novembro no auditorio compoñen o cartel desta mostra, promovida pola Federación de Teatro Afeccionado de Galicia, FETEAGAL. Os encargados de levantar o pano serán denigrantes comediantes que inaugurarán o festival o día 27 deste mes con Amareite ata que te odie. Tomará o relevo o grupo cántabro Entre Cajas Fusión Teatro que levará a escena Soños do Mar Negro o 4 de outubro. O domingo 5, Noite Bohemia reinterpretará o clásico A Casa de Bernarda Alba, mentres que o 12 de outubro será Cardume Teatro quen se suba as táboas con as galas do defunto. A compañía portuguesa Tiasos Teatro será encargada de clausurar a mostra con Helena. Se comezamos o 27 de setembro, teremos algún sábado e domingo de outubro e clausuraremos o 16 de novembro
cun acto pois tamén simbólico para darlles os parabéns a todos e todas e convidar a autoridades de diferentes lugares. Temos ahora mismo 5 propostas desde outro lado da raia, do outro lado da fronteira. Vimos ver o teatro de Tiaxos coa Helena de Sófocles. Tiaxos é unha compañía consolidada dentro da prestixiosa Universidade de Coimbra, que creo que xunto a de Salamanca son das máis, Harvard, as máis importantes dentro de Europa, das máis antigas, e que é a seu grupo, un grupo formado por especialistas en teatro clásico, que ven representar esta obra anónima de Eurípides, non? A Helena. Tamén imos a ter o grupo Entre Cajas Teatro desde Cantabria. A Federación de Teatro Afeccionado de Galicia, xunto coa Deputación da Coruña, escolleu Ribeira para albergar esta mostra grazas ás inmellorables instalacións con que contan no novo auditorio, así como o dinamismo da vila que converten a Ribeira nun dos epicentros culturais da provincia. Este Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia se vai a celebrar nun auditorio espectacular. O sea, as compañías que van a vir actuar aquí teñen unha enorme fortuna o poder usar estas instalacións e, de verdade, dende aquí, dende a Presidencia da Federación, estamos moi orgullosos e moi agradecidos á Deputación de Coruña, que foi a través das súas bolsas que podemos sacar este festival adiante. E sobre todo poñer sempre en valor o teatro amador, ¿no? Porque creo que é o que está presente. Hai moitas formas de facer cultura, esta cultura profesional, donde hai un badaxe artístico, donde hai unha formación, pero logo está toda esa outra cultura da que formamos parte. Polo tanto, dende a área de cultura da Deputación da Coruña non podemos estar máis orgullosas de estar aquí presentando este Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia. Todas as funcións serán de balde, recollendo a entrada media hora antes do inicio, previsto para as 8 da tarde. A Aula CEMIT de Ribeira arranca o outono con novas propostas formativas. Durante o mes de outubro realizaránse varios cursos de informática básica, mentres que as actividades de novembro van dirixidas a un público cun nivel medio avanzado no manexo de ferramentas digitais. Do 1 ao 24 de outubro, a Aula CEMIT de Ribeira acollerá o curso preparatorio para a obtención do certificado Comdix no nivel de iniciación, para o que poderán facer os exames os días 29 e 30 do mesmo mes. En paralelo, desenvolverase tamén un curso de informática básica, así como un taller de banca digital e un curso de descarga de aplicacións en todos os dispositivos. Do martes 21 ao xoves 23 teremos un taller que se chama A miña banca digital, fácil e segura, da Amanda Amtega. Durante estes cursos, que xa se fixo algún similar anteriormente, o que se enseña a xente a facer un bo uso do que son as ferramentas a través de apps, caixeros ou webs, para que non sufran ningún tipo de problema. Se centraliza en 3 bloques: seguridade, a práctica cos bancos online, para que a xente teña esa normalización no seu uso, e o práctico cos caixeros automáticos a través de simuladores. Pois está todavía unha serie de xente que non se sinte cómoda facendo uso deste tipo de aparatos. Seguiremos o luns 27 con outro curso que se chama Aprende a descargar apps en todos os dispositivos, porque detectamos que a xente maior quere obter cada vez maior coñecemento no uso de o que son os terminales móviles. En novembro, a demanda dos usuarios subirase o nivel de especialización. Así, ademais da preparación do nivel intermedio do Comdix, desenvolverase entre o 3 e o 24 de novembro un curso de informática avanzado que inclúe formación en inteligencia artificial. Faremos unha cousa que pouco a pouco está tomando cada vez máis presencia dentro do que é a nosa sociedade, é unha formación en inteligencia artificial, en IA, os conceptos básicos, as ferramentas da IA, de ofimática, xeración de imaxens, a presentación con IA, todas as precaucións e a seguridade tamén que hai que ter a hora de empregar este tipo de seguridade. Os exames para a obtención do Comdix intermedio realizaránse os días 26 e 27 de novembro.
A Asociación de Empresarios de Ribeira vende celebrar o sorteo da campaña Volta ao Cole, do que saíron os afortunados gañadores dos vales de compra por valor de 500 euros, así como 8 lotes de material escolar. Dende a patronal destacaron o éxito de participación desta iniciativa con preto de 1.500 tickets rexistrados. Esta boa acollida dá por cumpridos os obxectivos da entidade empresarial con esta campaña que busca dinamizar o comercio de proximidade aproveitando as compras que supón o regreso ás aulas. O listado de premiados pode consultarse tanto na páxina web como nas redes sociais da asociación. Esta fin de semana o Auditorio de Ribadumia acollerá a segunda edición do Encontro Literario. A cita, que este ano leva por lema Literatura e Mar, reunirá na súa programación a importantes escritores galegos. Vai ser un espacio dedicado pois esta fin de semana precisamente a que os lectores e os escritores pois poidan compartir pois esas visións literarias, non? Polo tanto, pois agardamos que este fin de semana, o venres e o sábado, pois poidan disfrutar primeiro de Ribadumia no seu conxunto, non? E segundo, que poidan disfrutar deste espacio neste auditorio municipal e sobre todo dun concello que aposta por moitos eventos, pero neste caso pola cultura. A programación comezará o venres ás 6 da tarde. A literatura infantil e xuvenil centrará a primeira das charlas da man de Erika Esmorís e Antía Yáñez. Ás 7:15 será a quenda de Tamara Andrés e Oriana Méndez, que conversarán sobre a tradición de Rimbaud e outras historias poéticas. Ás 8:15 Mar Solar falará sobre literatura e mar. Será a encargada de pechar esta primeira xornada cunha sesión de sinatura de libros. O sábado o día comezará ás 12 cun diálogo entre Berta Dávila e Carlos Meixide sobre os procesos de escritura e edición. A última actividade estará protagonizada por Manuel Esteban e a súa novela A Lei do Mar. A 1 do mediodía celebrarase a presentación coa posterior sinatura de libros. Ademais, tanto o venres como o sábado haberá degustación de conservas. O evento estará presentado pola xornalista Susana Pedreira. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.